Bueno, boas tardes a todos e todas, a todos os nosos espectadores, que espero que sexan moitos. E nada, pois comezamos aquí o noso segundo programa, despois xa 96 días despois daquel 8 de maio do día do ascenso. Esta semana xa o Obradoiro empeza a pretemporada, empezan os adestramentos, os recoñecementos médicos e todo. E por iso, pois obviamente nós tiñamos que estar aquí e tiñamos que debatilo, contalo e todo. Así que isto é Do the Fucking Roots. Bueno, como sempre, pois contamos aquí cos nosos tertulianos habituais. Adriana, boas. Boas, Javi. Boas, Ian. Boas, que tal todos? E boas, Diego. Hola. Bueno, como todos sabedes, empezouse a pretemporada. Bueno, non empezou porque aínda quedan uns cantos... unhas 2 semanas, basicamente, para que comece a pretemporada, digamos, o que máis nos gusta, que son os partidos, porque sí que é verdade que se van a empezar os adestramentos e demais, pero eso, xa co mercado de fichajes pechado, e polo tanto eu creo que xa podemos, bueno, obviamente non vamos a dictar sentencia ni moito menos, porque hai que velos xogar e tal, pero bueno, podemos ir, eu que sei, facendo algúns titulares, dando algúns titulares de como quedou a confección da plantilla en base á nosa opinión e demais. E bueno, por iso todo tamén, nuns minutos, pois contaremos cun periodista que eu creo que de referencia, porque eu chamaría o Fabricio Romano, porque era falar el e anunciarse o fichaje, tal cual. Entonces, eu penso que vos vai gustar. E bueno, mentras aínda non está por aquí, así que de momento, si queredes, eu diría de facer unha ronda de titular e despois empezamos a debatir esperando a que entre André sobre, en general, porque a outra vez faláramos sobre, bueno, aínda con media plantilla por facer, agora xa temos media plantilla feita e polo tanto, pois xa non está. sei... Xa está André Couce, dis? No, digo que a plantilla está. Bueno, xa, digo agora, pero daquela ainda non estaba. Por eso digo, ahora xa está. Entonces eso, non sei que titular dades unha vez feito. Despois xa iremos iremos falando de xogador por xogador dos novos fichajes, pero bueno, eu agora diría un titular en general. Non sei como vedes, Adriana, empeza a ti si queres. Pois eu diría que é unha plantilla cun roster pouco convencional, vale? Isto non quer dicir que non funcione. Confío en Epi, pero bueno, tendo solo un base, complicado. Complicado, tema de faltas, lesións, pero eu confío. Diego, e ti? Pois eu penso que un equipo bastante físico, dos que lle gustan a Epi, sabes, de competir, porque non temos estrellas, por así dicilo. O mellor a estrela do equipo é Childress, pero eu creo que eso, que somos un equipo moi físico. Bueno, e xa o vedes aí. Hola, boas, André. Que Hola. tal? Ben. Encantado, gracias por asistir ao podcast. Nada, estábamos falando ahora mismo dun titular así en general que darías, por exemplo, ti da confección da plantilla. Que o que dicía eu tamén, que para min, ti eres ahora mismo Fabricio Romano, porque falar ti e anunciarse un fichaje. Así que non sei que titular darías ti, en general. Despois vamos por fichaje, si che parece. Un titular así de repente, pois un Obradoiro que depende do teito. Vale. E bueno, ahora antes de que falemos máis con André, Xian, que faltabas ti. Sí, no, pois pareceme o que di Diego, un equipo moi físico, pero segue sen convencerme isto de que haxa só un base e sobre todo o que máis me preocupa é a posición de 4. Contamos con Galán como único 4 puro e sen saber moi ben o que pode facer en ACB. Preocúpame bastante esa posición sobre todo. Bueno, pois nada, eu agora diría de falar máis dos xogadores, o sea, dos fichajes individualmente, decir que credes que poden aportar, si encaixan na vosa visión ou non. Eu empezaría, bueno, pois
Iría dos máis recentes aos máis antigos. Empezaría por, eu que sei, ahora mesmo non me acordo o orden exacto, pero bueno, si queres empezamos por ai, que non me sale. Abogidi. Abogidi, ten un nombre difícil. F para los colegas, xa está. André, como ves este xogador para o equipo? Pois posiblemente o xogador que determine ata onde pode chegar o Obradoiro. É un melón por abrir. Se che sale ben parte da temporada, ter ese 4 aberto que funcione. Se che sale regular, dependes moito de que o resto de pezas vayan todas ben. E se non cumple o nivel, dentro de que é un xogador ainda novo, pois condicionache moito a plantilla, sobre todo porque a mí o que me preocupa é a confección que fixo o Obradoiro nos postos interiores. Creo que tes moi poucas garantías, en xeral, e tampouco tes moita variabilidade. Eu opino o mismo, estou bastante de acordo. Non sei o resto, que opinades? Eu tamén creo que é Totalmente. unha caixa máxica este home. A ver que pasa. Eso mismo. Bueno, a ver, eu opino... Quen falaba aí? Falaba alguén? No, eu No. decía que sí, que non temos moita información del, só sabemos que físicamente é unha bestia e a ver o que pode aportar ao 4, que non é a súa posición así natural a priori. Eu Sí, creo que eu van a opino xogar eso. que van a xogar outros xogadores ao 4. Non sei, Andrés, se o ve igual. Pero penso que sí. É posible que eu entendo que o mellor ven algún dos aleiros que o mellor poden xogar ese 4, pero a min tampouco me termina de convencer. A min Barrueta faiseme pequeno para xogar o 4, aínda que o vimos algunha vez. En primeira fe pode cumplirche, pero en ACB é outra liga. Brito nada, e Meindl eu tampouco termino de ver xogando o 4, que o mellor apostan por probalo, pero eu só vexo a Galán podendo xogar de 4 en sustitución. E, por exemplo, falando de Galán, André, ti como ves o tema de Galán en ACB? A ver, hai que comprender que tamén o tema dos cupos cambiou na ACB, moito máis difícil, e tamén ben influído pola propia primeira FEP, porque ao final hai xogadores que o mellor, pois en vez de quedarme en ACB para ser un xogador que vai xogar pouco, prefiro irme a primeira FEP, que ademais de xogar vanme pagar máis. Eso súmase ao problema dos xogadores que se están indo á Universidade Americana, e, bueno, pareceme unha aposta que podo entendela, non ten por que salir tan mal como algúns pensan. Eu creo que un xogador que se sale ben polo menos vai cumplir en defensa. O condicionante sempre vai ser o ataque. En ACB ter un xogador o que deixan tirar non é como en primeira FED, non? Aquí vai te condicionar moito. Non sei o resto que opinades sobre Galán. Pois basicamente eso, de que en defensa eu creo que vai aportar moito, pero en ataque podemos ir moi coxos con el. Eu dixen outro día que Galán con Epi funciona dunha forma distinta que con outro adestrador tamén. Sí, eso é verdade. Pero, bueno, tamén digo unha cousa. O equipo en general funciona de outra maneira con respecto ao que había o ano pasado, Tamén penso, porque, por exemplo, ata Quintela, non? Quintela tamén se notou que este ano tuvo un rol que, vamos, non tuvo o anterior temporada. Exactamente. Eu creo que tamén pode influir, pero sí que é verdade que Galán xa xogara no Leima, se estuera con Epi no Leima, e o fixera eu creo que millor que a primeira temporada no Obradoiro. Penso eu, vamos. Sí. Bueno, despois outro dos fichajes que, como sabedes, foi Joel Soriano, que, bueno, está aí acaparando noticias polos seus puntos, porque, bueno, mete moitísimos puntos na liga. Que liga era? Que ahora mesmo non me acorda. Liga Puertorriqueña. Pois eso, Liga Puertorriqueña, que fai numerazos. Eu non sei como ves, Andrés, o tema de... Bueno, xa falamos dos interiores e tal, pero non sei como ves o tema de Soriano. Creo que é un análisis complicado. Creo que nin hai que exacerbarse polo que fixo en Porto Rico, porque non deixa ser a Liga de Porto Rico, dentro de que vexamos xogadores que non sonan, pero tampouco creo que vai a ser o que vimos en Zaragoza. Supoño que será un punto intermedio.
terá máis minutos tamén dos que tivo en Zaragoza. Aquí ten que vir para ser un pivot que, para min, na miña visión, que deba rondar 25 minutos altos. Vamos a ver, ten unha evolución física, debería aportar máis que no pasado en ACB. Creo que ten que demostrar que ten capacidade para ser un pivot titular en ACB, pero ainda non temos as garantías con este xogador. Sí. Non sei o Eu- resto que... Sí, eu vou dicir o mismo que André, é que a Liga de Puerto Rico non é como a nosa, moi distinto, e ves a que aquel xogador dos que hai aquí, o ano pasado un ex-breoganista estaba xogando ali e comíase todo, e agora non. Pero o cambio é distinto. Si eu teño amigos en Zaragoza e decían que na súa etapa ali que estaba moi mal de forma e así, pero ahora en Porto Rico, polo que comentan e polo que se pode ver nos partidos, está bastante máis fino e así. Eu creo que ten bueno, que é a oportunidade perfecta para que demostre se pode ser un xogador útil en ACB ou se non. Diego? A ver, o bo que este xogando en Puerto Rico e que vai ser dos xogadores que máis rodaxe van traer para o principio da tempada. Entón, o sea, está como facendo unha pretempada, basicamente. Sí, a ver, eu penso eso, pero eu que di André, non sei tampouco hai que volverse pesimista, porque, home, o está facendo bastantes bons números na liga puertorriqueña, pero claro, con todos os respetos á liga puertorriqueña, pois é unha liga que, bueno, moi inferior, eu diría, home, non quero dicir anos luz da CB, pero, bueno, bastante inferior á CB, entonces, claro, o tipo se ve que, bueno, o tipo, perdón, o xogador está bastante forte, pero veremos como na CD, non sei o físico, André, como ves o tema físico neste xogador. Non creo que vai a ser un problema esta temporada. Creo que, de feito, en para ser, se tuvera que por non sei, un calificativo, creo que é cemento po Obradoiro, non creo que vai a ser o xogador de talento do equipo, senón esa rudeza física, creo que é po que ven. Non vamos a esperar un pivot super técnico, creo que vamos a esperar un pivot que lle toque ser esa parte máis física no poste, sobre todo con F como acompañante. Bueno, e ahora que non me saia... Bueno, non, a F xa falamos de F, xa iba a falar de F, Sí. pero de F xa falamos. Falando ahora do posto de base, non sei que opinas do de Caleb Agada, André. Que a min é unha das cousas que me preocupa da planificación do Obradoiro é o tema do base, non tanto polo tema de Agada, creo que seguramente poderá cumplir e poderá facelo, me preocupa máis que só hai un base na plantilla e só hai un suplente do base, supostamente. O resto, dentro de que ese propio suplente é máis o papel de escolta, a mí en xeral gustan máis as plantillas que apostan por 3 bases ou que teñen 2 bases seguros e unha escolta base. Aquí realmente, se nos puxéramos no papel máis favorable, como moito temos 2 bases. Non sei, a min é algunha das grandes dudas que teño e, sobre todo, como veña algún problema de lesións, pois, para min pode ser grave. E despois, a minha solución de Quintela ou incluso quen plantea Barcello, que eu non termino de ver de base, pero eu non... Quero dicir, para solucionar un problema dunha lesión que vas facer unha fichaxe, bueno, para salir do paso sirve, pero non é algo que podas alargar durante a tempada. Totalmente de acordo. Eu o que dis, tío, o de Quintela ou Barcelo en de bases, eu o que dis, tío, mellor nalgún partido, 1, 2 ou como moito 3 que poda, que sei, mentres buscas un xogador por unha hipotética lesión, eu podo entender que xoguen, pero claro, e máis estando na ACB, que vas a estar máis necesitado de victorias, que necesitas ter xogadores os mellores posibles dentro do que podas. Entonces, claro, Quintela a súa posición, por exemplo, non é de base. Entonces, sabes que te pode dar en determinados momentos cousas, pero eu penso que Quintela de base nin el se sinta a gusto, nin o equipo se sinta a gusto. E claro, é a Agada, a min o que máis medo me dá é eso, é verdad que este ano estuvo xogando de base e tal, pero non sei, é que non o sei. Non sei, Diego fai así ca cara, non sei.
A ver, é que a Gada empezou moi ben en Lleida xogando de escolta, que creo que chegou a meter 20 puntos contra o Barça, unha cosa así, pero xogou de escolta. Despois, non sei por que razón, empezou a xogar de base e viuse que non é o seu ser base. É máis un xogador que necesita un acompañante. Sí. Eu comentino antes o tema de que a mí tamén, André, o que me preocupaba era o tema dos bases. Se só temos un base, non queremos un Sergi Quintera 2.0 en ACB, que é o que ven sendo este chico. Entonces, Bueno, creo que che vai dar bastante máis físico a Gala, Sí. que creo que tamén é o que busca o equipo. Pois tes un metepuntos, e bueno, un xerador, non só metepuntos, tamén asiste Childress. O que queres ter de suplente, pois un xogador máis rocoso, máis defensivo, que tamén xogará, imagino, minutos xunto a Childress. Eu creo que un pouco buscar complementar o que ten o teu base titular. Sí, eu aí estou con André. Eu creo que facía falta un base puro máis. E non sei se foi tamén un erro gastar, o sea, ter 2 cupos, bueno, 3 de interiores. Eu creo que igual A min ese é o erro máis grande do Obradoiro. Sí, un terceiro base, eu que sei, un Ferrando, alguén así que te poda facer uns minutiños vos e non estar dependendo dun escolta que xogue de base, porque non é o mesmo. Bueno, se demostrou a temporada a de Félix, claro, e o ano pasado cando xogaba Quintela non o facía do todo mal, pero non era o mesmo. Tal cual. É que eu non sei, pero eu que dicíades vos. Eu, por exemplo, agora falando do tema de cupos e demais, eu tiña unha debilidade personal, que era o xogador do COB, o Isaac Vázquez. Tamén, eu tamén. todos. Eu creo que aí pesou moito a relación dos nomes. Sí, sen Exacto, dúbida. dos Porque tocallos. igual chega a estar Moncho aínda no Obradoiro e igual acababa aquí. Non sei, Andrés, Sí. ti que pensas? Eu creo que Isaac Vázquez tamén é máis difícil que chegue a un equipo como Obradoiro. É un xogador que ten que ter algún minuto, porque é novo, ten que porse a proba, pero é un xogador para futuro. Eu creo que tamén é máis difícil nun equipo como Obradoiro, que necesita un equipo que vai estar pelexando por non descender, necesita rendemento inmediato, e ao final, posiblemente a oferta de Girona en calquer caso sería superior a do Obradoiro, no? Sí. Girona é un club que se pode permitir apostar por un cupo a futuro e invertir un pouquiño máis, o Obradoiro posiblemente non. Entón, tamén o vexo un pouco inviable nese aspecto, sobre todo co tema que falaba antes das universidades americanas, que ao final os novos que che quedan, pois o normal é que se acaben caendo en algún equipo destes no mellor de mitad de tabla, ou que se pode permitir ter unha aposta no equipo. Sí. Bueno, volvendo aos fichajes, seguimos no posto de base, Brandon Childress, André, non sei que opinión a priori o base titular. O base titular é a estrela do equipo, é o que diría eu. Creo que o xogador seguramente do que máis espero, tamén quizás dos que menos me preocupa. Eu creo que vai dar o rendemento. Evidentemente, pois é difícil que traslade os números exactos de Turquía para aquí, pero creo que vai ser un xogador moi importante. Aquí terá un uso moi alto, veremos que pode sacar Epidel, pero sobre o papel é un xerador moi bo. E tamén é algo que creo que vai ser distinto para os afeccionados obradoiristas en ACB, porque eu creo que estábamos acostumbrados a un tipo de base con Moncho. Moncho tiña un esquema moi claro de como quería xogar cos bases, era complicado, había quen podía encaixalo e quen non. Temos outro adestrador, ven un base do que creo que pode sacar proveito, que seguramente pois poda darlle o uso que precisa o Obradoiro, e veremos eso, un Obradoiro distinto de ACB. Sei o resto, opinades? Eu creo que o mesmo, é ven de facelo moi ben en Turquía, pero a ver, ten que adaptarse á liga, pero en principio debería ser, senón o mellor xogador da plantilla, un dos mellores, porque o sea, non é un xogador que se dea moi ben o tiro tras bote, quizás é o seu
problema, pero é un xogador que xera moi ben, que dirixe moi ben o xogo, debería ser a estrela do equipo, como decía André, e eu confío a verdade en que deu un bo rendemento. Diego, Adriano, non tens nada que decir de Childress? Sí, con que salga como Dodson, váleme. Sí. Eu confío, pero díxeno antes, é que un base solo e que saia ben. Eso eu creo que xa non sei se será confianza, eso xa é Non vai ser máis Dodson. alá, Non vai ser Dodson. No, eu penso que tampouco. Ojalá nos equivoquemos todos e levemos Ojalá. sorpresa. A ver, co de Dodson fora unha locura. Fora un impacto brutal. O sea, chega a vir Pero 2 semanas Dodson- antes e nos salvábamos. Pero Dodson era un xogador que sabías que o impacto defensivo iba a ser moi importante, que a dúda era se podía trasladar ofensivo e pudo trasladalo. Ao final un xogador moi completo. De Childress non me espero o mismo, creo que vai ser un gran xogador, pero non un Dodson que eu creo que un xogador de nivel Europa que podría, non sei, chamar portas importantes. A ver, é que Dodson ahora mismo é un xogador Euroliga. Sí. Por eso, pero eu creo que é un xogador que ten hai que velo, non? Tes que ir adaptando paso a paso, pero é un xogador que ao final pode ir quemando máis etapas, teremos que ir vendo, pero a ver cal é o teito que ten aquí en Europa. Bueno, e por último fichaje do Obradoiro, pois foi Leo Mendel. Non sei que... Bueno, non o último en tempo, me refiero ao último que queda por tratar. Faure. Como? Perdón, é verdad, Faure. Faure. Se me olvidaba de Faure, perdón. Menos mal que está Diego que se me olvidaba de Faure. Faure, André, que opinas de Faure? É que creo que é injusto valorar a Faure de por sí. Creo que para min é o que estaba pensando cando me dixestes, bueno, a valoración, porque eu estou de vacacións, ainda para o periódico non nin a fixen. Pero o que tiña claro era que o que non me gustaba non era o tema das fichaxes, senón a configuración do equipo, é o que me parece un error. Apostas por 3 interiores cupos, entendo por que o fas, pero non o comparto, que porque había máis opcións en cupos interiores, sobre todo no 5 que en posicións exteriores, pero ao final condicionaste moito a plantilla, apostas demasiado que che salga ben o dos interiores que eu teño serias dúdas, ao final metes un terceiro pivot cupo xunto a un segundo pivot cupo que a priori non debería ter minutos, se chega a telos creo que será porque temos un problema ou físico ou de outra cuestión. Non me parece unha mala fichaxe se tuéramos 2 pivots que non ocupan plaza de cupo, tralo, pois bueno, un pouco como tivemos a Rubén Guerrero no seu momento, pois para que xogue se toca ou que non xogue, pero por lo menos é novo e pode crecer e tal, pero creo que nese papel é unha boa fichaxe, pero creo que o error é o que fixo o Obradoiro. A mí o que non me gusta do que fixo o Obradoiro, irnos a 3 cupos interiores, 2 no posto de pivot, e sobre todo cando apostas por 2 Anjos como segundo pivot, que tamén ten que demostrar se pode cumplir ese papel ou non. A min é o que me xera máis dúdas e creo que pode ser un problema moi grande para o Obradoiro. E por André, último, Leo Mendel... Bueno, perdón, así a día... Nada, que eu doulle razón, que é o que me preocupaba tamén. Pero eu volvo a dicir, eu confío. Dixen outro día, Faure é un xogador novo, vai estar en ACB e o mellor danos unha sorpresa grata. Pode ser. Vale, igual non. Cada André non, pero... O sea, eu toda cousa negativa que digo espero equivocarme o máis que poida sempre. Home, todos. Pero a min cóstame ver que xogue. Ahora mismo cóstame verlo. Soriano vai ter que xogar moito e vas a apostar por 2 años. Eu penso que vai ter o rol de Cheguren este ano, basicamente. Pois eu penso que vai ser menos que o rol de Cheguren. Pode ser. Porque
en LEP, o sea, íbamos primeiros, ganábamos partidos e había minutos para Echeguren. Pero es que en ACB vamos a ir moi xustos, o sea, Hai que ir vamos a estar cos mellores. peleando, claro. O sea, vamos a ter máis derrotas que vitorias, eso está claro. Non é como o Sí, ano ademais pasado. en caso de lesión seguro que igual se opta por Aboguidia o 5, Meindel o 4, algo así, e en caso puntual entón Faure pouquiños minutos bater ou ningún. Claro. Tal cual. Eu estou totalmente de acordo. E por último, Leo Mendel, André, que rol crees que vai ter este xogador? Bueno, creo que evidentemente debería ser un titular. Creo que un xogador, cando se anunciou, acórdome cando sacamos a nova, que había xente que se quedaba moi fría. Eu, por contra, en canto me dixeron o nome, eu dixen, pois é o que lle fai falta o Obradoiro, porque non se trata de ter un conxunto de talentos que teñan un teito moi alto, tamén tens que subir o suelo do equipo. Eu creo que eso é Meindel, é un xogador que sabes o que che vai dar en ACB, é un xogador con capacidade defensiva, un xogador que sabes que tamén che vai dar aportación ofensiva, dentro de que o triple é un problema, non ahora mismo para él, ten que mellorar esos guarismos, pero un xogador que che vai cumplir, que che vai axudar no rebote, é desas fichaxes que fan falta nos equipos, que che suban os suelos, sobre todo en equipos de descenso. Eu creo que era o que facía un tipo de xogador que facía falta. Claro, pero no tema dos triples, o sea, en teoría temos a Barrueta e a Barcelo para eso, non? A ver, tamén tes tres aleiros, a ver que faz cos tres. Eu sobre o papel, Barcello tamén é un... A ver, o Obradoiro é un equipo de apostas. Cando vas a moitas apostas, eu tendo a pensar máis mal, porque é máis probable que che salga mal a aposta, non? Entón, con tantas apostas que ten o Obradoiro, Barcello ten que demostrar o que pode dar en ACB, Barrueta máis ou menos o sabemos, pero un xogador que tampouco che aportan demasiadas cousas en pista. As tres cousas que che aportas ben, pero en outros aspectos non che vai a dar con outros xogadores. Eu creo que Meindel o que parte como titular, creo que o Obradoiro podenlle faltar puntos nesta ACB, hai que ver, pero eu creo que o tema é que Meindel tamén mellora un pouco ese acertiño que tivo nos triples a tempada pasada, porque o Obradoiro vai necesitar puntos e un xogador dos que debería ter bastantes minutos, dentro de que ten outros dous aleiros detrás. De que eu creo que tamén xogará o 4, non? Pode ser, aí o que valoren o adestrador e o corpo técnico. Non sei, tamén me parece unha aposta metelo o 4. Veremos que fan. Aí está a valoración, o análisis previo de por que fichamos a este xogador no do club. Veremos o que fan en pretempada e despois en ACB, e se funciona, porque incluso en pretempada pode funcionar sen ACB, non? Claro, que na pretempada este xogador penso que nin xoga. Como? Claro, igual va coa selección. Está coa selección. Se vai nas ventanas. Nin está Brito... vamos a ter unha pretempada un pouco distinta ao que vai a ser a nosa tempada. Posiblemente. Bueno, ano pasado Brito tampouco estuvera, así que... No, é verdad. O ano pasado tuvemos moita canteira en pretemporada. Tamén lle costou arrancar a Brito. Bueno, de feito Meindel en Fuenlabrada xogaba máis ao 2 que o 4, o sea, máis de 3, pero tivo máis minutos ao 2 que ao 4, entón aí a ver como se adapta e se lle toca xogar nesa posición. E o de Brito, André, que? Eu é que meu ídolo, Brito. Como ves? A ver, eu creo que era outros problema da configuración de plantilla nas renovacións. Eu creo que o problema... Eu creo que Brito vai dar un nivel de ACB, porque en defensa eu creo que vai cumplir. O sea, o suelo de Brito creo que é ser un xogador de zona baixa, evidentemente, pero que sabes que che vai aportar en defensa. O teito eu creo que o mellor de xogador de mitad de tabla, veremos, de rol, pero de mitad de tabla, se pode trasladar un pouco a acerto ofensivo. Pero eu creo que o problema é que a miña visión de como debía ser a plantilla era que era
Barrueta ou Brito, non Barrueta e Brito. Eu creo que ese é o Totalmente. problema da Tal configuración cual. do Obradoiro. Tal cual. Igual. Para min ese é o Totalmente. erro. A cousa non é se Brito pode cumplir, se Barrueta pode cumplir. Barrueta sabes o que che vai dar, Brito dache certa seguridade, eu creo que en defensa, creo que pode cumplir, porque xo demostrou tamén en competición ca selección, pero tamén era o erro que iba a cometer o Obradoiro se renovaba os dous, e ao final condicionou a plantilla. Tu tiveche que fichar un aleiro titular e comerte os dos aleiros por renovalos. Aquí tamén xoga o tema de o que quería Epi e despois as opcións de xogador, opción en caso de ascenso ou renovación. Eu se tu era que escoller hubiera escollido a Brito. Seguramente sí, porque creo que ten un teito máis alto. Pero aí estaban as condicións que as que firmaxe os xogadores. Eu tamén, eu sin duda hubiérame quedado con Brito. Eu a Barrueta tamén, eu tamén o amo. Eu si teño que elegir, elegiría a Brito sin dudar. Eu tamén penso que o de Barrueta pode ser debido a, home, a ver, a Epi. Eu penso que Epi tamén tuvo moito que ver que Barrueta seguira, non sei que opinas, pero eu penso que pudo ver moito. A ver, eu creo que era unha condición do contrato, non cho podo asegurar Bueno, con a man no entonces, lume, no? Pero eu creo que a min polo que se me comentou ou é un dos xogadores que tiña opción el ou era unha condición en caso de ascenso, porque ao final Junior sale do Leima buscando primeiro ofertas a CB, un xogador que se quere promocionar máis arriba. Ao final acaba en Obradoiro un por Epi, pero tamén dous polas condicións que lle das o xogador. Entón, xa. eu creo que era un xogador que tiñas comprometido. Bueno, Sí, creo que sí. eu, na miña opinión, Brito gústame moitísimo, pero gustoume contra o final e para min Barrueta é o mellor no equipo no Casa Anxout. Xa sei que non comparte moita xente esta opinión, pero eu é a miña. Vale, é estable durante toda a tempada e recibe, tira e é o seu papel. Pero tes que ver a dimensión do xogador máis alá deso, non? Porque se che pregunto que máis che dá Barrueta, non me vas decir moito máis. Brito, aínda que en tiro non che poda, non sea un seguro, é algo no que pode crecer, pero dache en todos moitos máis aspectos do xogo. Que aínda así tamén o Obradoiro é un equipo que necesita os puntos, quero dicir, tiras a plantilla e non hai moito anotador, é un Barrueta, entre comillas, un xogador que che pode facer falta, pero creo que en todas as dimensións, en todo o que necesitas nun campo de baloncesto, aportache máis cousas Brito, dentro de que Barrueta aportache en outras, e quizás nun grado máis alto, pero Brito un pouco un xogador que aporta en moitos campos. Eu refírome, por exemplo, André, cando Barcelo pegou o baixón, o que sostivo o equipo foi Barcelo, ou Barcelo Barrueta. Nese momento axudou. Bueno, axudou, sí. Quero dicir, ao final creo que o Obradoiro do ano pasado, e ademais, por un lado está que agora estamos falando da CB, que é outra cousa completamente distinta. Sí, bueno. E despois, en primeira FEP, ao final, eu creo que en xeral o Obradoiro non era, quero dicir, se me dis, cando o Barcello baixou apareceu Barrueta e apareceu todo o resto do equipo. Quero dicir, foi un equipo moi coral, e cando non estaba Barrueta estaban outros tamén e funcionaba, e Brito tamén foi decisivo para ganar certos partidos, tanto en ataque como en defensa. Ao final, creo que o Obradoiro do ano pasado era moi coral, tamén nos temos que quitar un pouco moita da imaxe do ano pasado, porque ahora mismo non ten nada que ver. De feito, os xogadores que trasladas de primeira FEP a ACB tamén é outra cousa, non van ter ese dominio nin de cerca. Sí, quizáis tamén, o sea, Barrueta aporta moito triple, quizáis algo de rebote, pero nun baloncesto tan rápido de transicións como hoxe en día, quizáis un xogador así, quizáis así limitado en bote, quizáis, home, Brito creo que vai aportar máis que Barrueta por eso, porque pode xerar máis por si mesmo os seus tiros e as súas penetracións, e Barrueta quizáis depende máis do equipo nese aspecto. Que ainda así Barrueta, quero dicir, aquí o que estamos falando é que para min o erro era renovar os dous, claro. Eso, pero os dous xogadores son xogadores
que sobre o papel son Sí, exactamente, son válidos para a CB. Nadie está dicindo que no, este non vale, outro sí. Exacto. Aportan Claro. cousas distintas, todo depende do que busques. Para min, o erro po Obradoiro era irte cos dous porque tiñas que fichar un titular para ese posto, sí ou sí. Eu íbame máis seguro índome solo con un deles dous, fichando ese titular e tendo marxe, pois, o mellor para ter ese outro base ou buscar máis alternativas. Bueno, e por último, dúas preguntas máis, e xa che deixamos a André. Eu quero falar tamén primeiro, do tema Barcelo. Bueno, se estaba aí, eu non sei se sabedes máis do tema da nacionalidade, non sei que de Tataranieto de Cádiz, non sei. Pero, claro, a min, por exemplo, preocúpame que ocupa plaza de extracomunitario. Non sei ti como ves. A ver, o de tema da nacionalización non teño ni idea de que vai pasar, porque tampouco non... Eu só sei o que me comentou Héctor de que iban a estudiar, pero non, quero dicir, non son un experto en como funciona o tema para nacionalizar por abuelo ou o que for. Sí, como ela hai moito Ahora, máis Nieto, tamén. creo que é. Ahora ben, eu creo que Barcello era un xogador que tiñas que renovar, máis que non. Sí. Estás ao mellor nun 75-80 que tiñas que renovalo polo que aportou, polo que fixo, pero un xogador co que te vas non con moitas garantías para ACB. Eu creo que o suelo de Barcello si está en ser un xogador ACB, o suelo, estamos falando do suelo, nesa zona baixa. O que condiciona todo eso é que ocupas a plaza de extracomunitario. O mellor hai equipos que non queren apostar por ti como extracomunitario nesa plaza. Ahora ben, Barcello tamén se demostrou en Alemania que podía dar o rendemento, que eu diría que é un espacio que podemos considerar intermedio entre o mellor, se buscamos ligas que podan estar entre a primeira FEB e a ACB, pois pode ser válida. Sí. Pero é o gran reto, ¿no? Ver que pode trasladar Barcello a ACB dos seus recursos, non só en ataque, porque eu creo que ano pasado vimos un Barcello máis físico, tanto en defensa como en axudar o rebote, aínda que sexa pequeniño. En ACB vai costar máis, por suposto, pero é o reto de ver canto pode trasladar do que ven de facer a ACB, se vai ser un xogador de 5 ou 6 puntos, se vai poder aportar máis, se ese é o seu teito, o que pode aportar en rebote, en facer funcionar o equipo, non sei. E tamén o rol que lle de Epi, que esa é outra, non sei se a idea vai partir como que poda ser un titular, como que poda ser un revulsivo desde o banquillo, supoño que probarán cousas tamén. Sí, tamén hai casos de exemplos similares, ainda que sexan xogadores distintos como Jaworski ou Hughes, por exemplo, que agora xa non ocupa ficha extra, pero que deron un rendemento bo viñendo da primeira FEB, e Jaworski tamén xogou en Alemania, e aínda que sexa moi baixiño, eu creo que vai ter bons partidos e creo que vai aportar máis do que algunha xente pensa. A pesar da súa mal final de tempada no pasado, quizáis. A ver, eu creo que é unha das incógnitas, o que dicía ao principio. O problema do Obradoiro é que é un equipo de moitas incógnitas. Eu creo que o rendemento de ACB vai ter, mínimo, vai ter rendemento de xogador por lo menos de rol, nesa parte baixa de ACB. O tema é que che ocupa esa plaza extracomunitario que moitas veces, cando en mitad da tempada che vai mal, pois vas a buscar no mercado americano pois un xogador que che poda un pouco axudar nesas costuras que tes no equipo. Hai que ver que pode dar Barcello e tamén se ao final pois o tema do pasaporte se soluciona, pois xa se sube o caché de Barcello, xa un xogador moito máis válido que é perfecto para a plantilla. O único problema que ten é esa etiqueta extracomunitario e demostrar o que nos pode dar aquí na ACB. Bueno, e por último, o tema de Lupis. Tiñas que comerto. Xa está. Claro, é que eso. Eu o que... Si, di, André. No, a mí o único que me preocupa é que o Obradoiro sea conservador no sentido de... É unha plantilla que potencialmente pode ter moitos problemas, que eu creo que o Obradoiro, a ver, en xeral, ainda que vaya ben, é moi factible que tenes que ir ao mercado igual, porque todos os equipos acaban indo ao mercado en mitad de tempada.
pero potencialmente un equipo que pode ter a obligación de necesidade de ter que sustituir algo, cambiar algo porque non funciona, porque son moitas apostas. Eu teño medo de que sean conservadores nos postos exteriores e digan, bueno, pois vamos a ver como vai Lundqvist, que en 4 ou 5 xornadas, por ser un pouco conservadores, ver se Lundqvist pode cumplir o papel e zafamos sin ter que fichar aí, pois acabemos pagando. Ahora é un xogador que ten talento, pero vendo unha lesión moi longa, todo incógnitas. É un extra que está aí, simplemente está aí. Se acaba aportando algo, aporta algo, se non aporta nada, tocaba comercho, é o que hai, non podes facer outra cousa. Eu diría que o xesto xeneroso do Obradoiro, non? É a función xenerosa do Obradoiro desta tempada. Generoso, pero arriscado tamén. Eu querría revisar cal é o contrato de Lundqvist para atreverme a dicir tiña contrato seguro, senón non creo que seguira. Claro, eu non creo que o Obradoiro fora xeroso no aspecto de estás lesionado toda a tempada, porque con Huskic non se foi xeroso, non? Entón, eu creo que é un tema de contrato, toca que toquedes. Non estaría aquí Lundqvist porque son cartos que te aforrabas e que o invertirías en outros xogadores, en facer unha fichaxe un pouco máis ambiciosa en algunha outra posición. Bueno, é unha última, ahora sí, ultimísima de todo. Ti crees que van tardar pouco en fichar? Tes esa sensación? Eu creo que o Obradoiro é un equipo que debe estar revisando o mercado en todo momento, pero creo que tamén se meteron, eu creo que ese Obradoiro puxose unha pedra no seu propio camiño, porque creo que é moi posible que faga falta algo nas posicións interiores, pero claro, que faz? Tens que ter 4 cupos convocados. Eu creo que ese é o problema, é por lo que non me gusta de que foran a 3 interiores e 2 pivots. Eu creo que é moi factible que o Obradoiro mellor teña que ir a por un pivot ou por un 4, un xogador que pode xogar nas dúas posicións, porque é que hai tantas incógnitas, pode que Dos Anjos non che cumpla como segundo pivot, pode que Joel Soriano non che sea suficiente como pivot titular, pode que Galán se che quede un pouco curto como suplente. A ver, como che sale, son tantas incógnitas que é moi posible que teñas que estar nese mercado de interiores, pero que faz cas convocatorias? Tes 3 interiores cupo que tes que convocar, a menos que tamén fiches un cupo a maiores. Sí. O sea, Bueno, claro, nunha liga me preguntan aquí... Eu deixo un nome que está Roland. sin equipo ahora mismo. Mirotic. O qué? Sí. Bueno, Cupo 4. sí, hombre. Se quere vir non lle dicimos que non tampouco, pero Pagámoslle con marisco. sí. Bueno, din aquí no chat, última pregunta. E o de Thomas Scrap, que pasa? Ainda non se anunciou ningún equipo. André. Thomas Scrap ten que ver como se resolve, é un xogador que sonou para o Obradoiro. Bueno, vou vos facer un regalo para, bueno, non sei se chamalo podcast ou ser un directo, exactamente como chamar isto, pero non é o único xogador de Tenerife que sonou para o Obradoiro. Pero, bueno, as dúas opcións foron inviables, ao final tú ves que chega un xogador como Meindl, pois, claro, aí é onde che está dicindo a propia fichaxe do Obradoiro que Thomas Scrap era un xogador que che encaixaba aí nese plan que tiñas. Totalmente. Thomas, a ver que fai, creo que é un xogador con moi bo mercado, un xogador que che aporta en tantas facetas, tamén xa vaise facéndonos un pouco maior, pero, bueno, un xogador totalmente válido, con moitísimo cartel para equipos de zona bastante máis alta que na que estamos nós. Evidentemente, é un xogador que intentas fichar, tirándolle do pasado, do cariño que lle poda ter a cidade, pero era inviable, xa ten un cartel moi alto para o Obradoiro e a ver onde remata. Pois moi ben, non sei se tedes vos algunha pregunta máis para André, se non xa o deixamos que goce das vacacións, xa, que xa o temos aquí. No, pois nada, André, un placer e moitas gracias por
por interrumpir as túas vacacións e vir a este podcast que acabamos de comezar. Non pasa nada, non pasa nada. Estamos xa en casiña de relaxación para volver pronto á oficina. Moitas Perfecto. gracias. Gracias. Pues nada, moitas gracias a ti. Chao. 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 Bueno, pois nada, aí estivemos con unha charla extensa con André e nada, antes de pasar a outro tema, antes eu quero, bueno, fomos polas rúas de Santiago un domingo de agosto, é que a quen se lle ocurre, e claro, encontramos moi pouca xente. Nada, quisemos preguntar pois sobre como vían a plantilla, os temas que estuvemos tratando ahora mismo, basicamente. Entonces, bueno, fíxose o que se pudo, deberíase ter feito máis, prometemos que traeremos a máis personas, pero esta vez solo se pudo encontrar a 2 persoas, pero creo que son opinións bastante curiosas. E nada, así que pois adiante, empezamos esta sección que se chama A Voz de Sar. Bueno, hoxe saímos ás rúas de Compostela para coñecer cal é a opinión dos obradoiristas sobre a nova plantilla e cales son os obxectivos que ten a plantilla este ano. E tamén a poder ser cal é o seu partido favorito deste ano. Así que, adiante. Bueno, pois xa encontramos a un obradoirista por fin, estamos con Iago Boas. Bueno, vamos a falar da plantilla. Que opinas da plantilla? Que virtudes lleves e que defectos? Bueno, eu creo que como virtudes é que ao final estás mantendo o bloque do ano pasado, que constitúe, creo que neste caso, de 7 xogadores. Ao final tes ese bloque compacto que xa está un pouco adaptado aos sistemas de EPI. Como defectos, igual, decir que estamos apostando moito por xogadores que non sabemos como van a rendir. Ao final, é o que ten ser un dos presupostos máis baixos e, bueno, eso é o que considero. Vale, algún xogador que penses ti que vai ser importante ou revelación no Obradoiro deste ano? Creo que a revelación vai ser Brandon Childress, o base que ven da Liga Turca. Vale, boa aposta, veremos. E despois, que partido para ti é máis especial nesta volta á ACB? Bueno, Obradoiro Breogán, sempre. É o que máis esperamos todos os obradoiristas, creo. E, por exemplo, o partido do Obradoiro Girona con a volta de Moncho? Tamén. Teño ganas de ver a McClung tamén, que é un fichaxazo, a verdad, pero sobre todo que volva Moncho para que o recibamos como se merece. E por último, a primeira xornada non se sabe o calendario, a quen che gustaría enfrentarte no primeiro partido na volta da CB? Gustaríame un Obradoiro Coruña na primeira xornada, en Sara, a poder ser. E que crees que vai pasar? Que crees? Que vamos gañar de 6 puntos, ben, xogando ben. Bueno, pois estamos aquí recorrendo Santiago, porque está a cousa complicada en agosto, pero encontramos outro obradoirista máis. Aquí estamos, verdad, con... Hola, Jorge, buenas, ¿qué tal? Bueno, a plantilla este ano, que che parece? Bueno, me parece una buena plantilla. Sí que igual todo el mundo esperamos algún fichaje más así estrella, pero bueno, lo veo una plantilla que se conoce del año pasado sobre todo y esperemos que las nuevas piezas pues puedan aportar su granito para el equipo. Vale, e o xogador revelación que crees que vai ser este ano? Claro, de los nuevos no conozco mucho, pero bueno, te voy a decir Barcelo, venga, de los del año pasado, claro. Vale, e un partido estrella que che chame a atención que estés desexando que pase, cal sería? A ver, salvo los típicos de Barça, Madrid y los grandes, pues coño, el Breogán. Y bueno, el Girona también, así por Moncho, pero bueno, eso sobre todo. Perfecto, pois moitas gracias, seguimos. Bueno, pois nada, esas eran as opinións dos aficionados do que pudemos encontrar un domingo de agosto en Santiago. Non sei se tedes algo máis que decir. Sí? No, bastante ben. No. Sobre todo o primeiro moi de acordo co que Sí. cun presuposto baixo, aínda bien antes o Unicaja 19 millóns, que vas ter que facer moitas apostas, porque senón non te dá. E o tema, por exemplo, do partido... por exemplo, o partido do ano, cal sería o voso? Home, o derbi, coño. Para min os derbis de Girona.
E incluso Eu si tamén, o que eu estuve Girona. entre esos dous. Eu Co Girona tamén. e Moncho. Bueno, Non A mí, sei o que sea, eles, Madrid-Barça, eso xa se dá por feito. Valencia, Nah, quizá pero- e No, Baskonia. Madrid-Barça, Claro. no. Pero os derbis e Pero Moncho, eu, para min, é que vámonos cansar de aplaudir a Moncho. Vanos sí, doer as mans de aplaudir a Moncho. O sea, Buf, vai ser algún ainda das vai ovacións, chorar. es que vai ser das ovacións máis grandes a máis grande, eu creo. e non estou exagerando do baloncesto galego. Sí, sí. Pois pode ser, por aí andará. Mais ou menos como o recibimento de Sergi Quintela no Pazo, ¿no? Parecido, Pero parecido. é Un pouco distinto. distinto. Pero sí. Bueno, pois nada, se non queredes comentar nada máis do mercado do Obradoiro, se queredes pasamos, xa abrimos o abanico e falamos do mercado en xeral. Non sei, Sí. digamos, así que titulares vos deixa o mercado en xeral. Teremos un invitado, Rodri, que coñece aquí Xián, en canto este, pois o metemos. Pero non sei, mentres, se queredes dar un titular sobre o Pois mercado, venga, McClung. Un sí, titular é tal McClung. cual. sí, totalmente. Eso e o Valencia, o mellor, non? Despois de todo o que se foi e todo o que entrou. Sí. Tal cual. Bueno, pois aí tenemos a Rodri. Hola, buenas, ¿qué tal? Boas. Espera que nos se escucha bien. Espera. A Sí, ver. muy bien, muy bien. A mí me oís o no? Vale, vale. Sí, Bien, sí, bien, te bien. oímos, te Es oímos. la primera vez que uso esto y no tengo Nada. ni idea. Pues nada. Pues nada, Xian, ¿quieres tú hablar así más? Que tú lo conoces más a Rodri ahí. Sí, pues nada, hacer un repaso así de un poco de lo que fue el mercado y nada, que diga, que empiece Rodri a ver qué nos trae. A ver, me podéis decir el equipo que queráis y yo repaso un poco, doy mi opinión. Si queréis empezamos con Hoy Obradoiro mismo. estábamos hablando de... Venga, del obra, venga. ¿De quién estábamos Danos hablando? aquí. A ver, ¿de quién estábamos hablando? ¿De? McClung. De Vale. Pues McClung. eso. ¿Queréis empezamos con Girona? Sí, Venga. Vale. Con Monchito. Bueno, a ver, la plantilla del Girona, porque no las tengo ahora mismo todas en la cabeza. Pero bueno, a ver, Girona, pues mola Girona, ¿no? Mola bastante en su primera temporada en Europa, en FIBA Europe Cup, que es una competición... La pena, yo como aficionado de Zaragoza no merece mucho la pena, pero bueno, como primera experiencia en Europa, según dicen, te puede atraer a mejores jugadores, pero yo no sé si lo veo, después de además de lo que ha traído Zaragoza al mercado, sin jugar Europa, pero bueno, ahí lo dejo. Entonces, para empezar la línea exterior, y me gusta, pero el tema es que yo no sé, a nivel defensa no sé cómo lo veo, ¿eh? Andrés Tuita mola bastante además porque es cupo, entonces me parece un fichaje bastante bueno. Bueno, Isaac Vázquez, apuesta de futuro, básicamente. Yo no sé si va a ocupar el rol de Guillem Ferrando que tenía esta temporada, pero bueno, mola bastante el puesto de base por lo menos. Luego Whittaker, que es un tío con puntos, con chispa. Y bueno, McClung, ¿no? McClung puede opositar a MVP, quizás no. Igual me pasé yo cuando lo puse en Twitter, pero No, a máxima nota. pues Puede yo ser, te diría, perfectamente. yo te diría que puede ser un Musa 2.0, ¿eh? Sí. Puede ser también, Sí. puede ser también. Es un jugador tan completo, no creo que llegue al nivel que hasta Musa, pero Ya. a ver, vamos a ver. Luego está también el tema de Yasel Pérez, que bueno, a mí es un tío, a todo el mundo le encanta, a mí es un tío que no me acaba de convencer. O sea, sí, pero al final lo que hemos visto en ACB tampoco ha sido nada del otro mundo. Entonces habrá que verlo. Bueno, aquí tenemos malos recuerdos de él, ¿eh? sí, bastante malos. Sí, con Cantabria hizo buena temporada también. No se va a ganar nada, pero eso, que en ACB... Hizo el partido de su vida aquí, ¿eh? Sí. Madre mía. Después de eso, no creo que no volvemos a perder hasta Hasta la el Copa COP. con Palencia. Ah, bueno, Pues ya, mira, pero... pues eso, Yasel Pérez, pues a ver, el LEV obviamente es un bombazo. Y luego, es que en cuanto el equipo ha empezado a carburar un poco Granada, Yasel Pérez
no es que haya desaparecido, pero ha bajado un poco el tono. Entonces, hacerlo. Yo de suplente de McClung lo veo bastante bien, porque además tampoco tiene la responsabilidad para ser la primera espada. Pero vamos a ver. Yo no sé qué opináis de la línea exterior de Girona. Pues sí, parecido. Sí. O sea, tiene un... Yo creo que es bastante completa para lo que es la... Bueno, estará en mitad de tabla de ACB, pero bueno, está por ver ahí cómo encaja Isaac y algunas cosas así, y McClung cómo se adapta a la liga, pero bueno, imagino que no va a tener problema. Un McClung yo creo que va a ser un bombazo directamente. Sí. Y ya está. O sea, y el Erup, que estaba en un nivel tremendo, la verdad. Yo lo pedí hasta para Zaragoza, antes de la lesión que tuvo. Ahora como vuelve. A mí me ha gustado bastante. Luego el alero con Busquets. Que ojo Busquets, que es un tío que no se habla prácticamente nada de él, pero puede dar un nivel bastante alto esta temporada, ¿eh? Y luego lo que más me chirría es el ala pivot. Porque en Gessan parece que va a jugar más de 5. También rotando con el 4 porque es un 4 y medio. El Ajax Kunk, no sé si lo pronuncio bien, pero no me gusta nada, ¿eh? A mí es un tío que lo siento mucho para la gente de Girona que nos vaya a ver, pero ya Kunch no lo veo nada. O sea, es un tío que yo lo que he visto, peor defensor que Dublevich, y igual no me quedo nada de corto, ¿eh? No estoy exagerando nada, que puede ser de los peores defensores de toda la serie. Y pues vamos a ver, el 5 parece de momento que queda fichar un interior más. Pues no lo sé, vamos a ver. Sí, porque se les marchó el Sí. Juan Fernández. Sí. Bueno, a ver. Hacer billetes. Juan Fernández es un jugador súper sólido, ¿no? Pero Mucha a ver. foto y mucha hostia. Sí. Pues eso. A mí me gusta bastante. Yo creo que pueden estar ahí por pelear Copa. Y pues a ver. Bastante mejor que la de este año, he de decirlo, porque sus instas y tal no me acaban de convencer tampoco. Y yo creo que pueden estar en un top 9, top 10 fácil, ¿eh? Sí. Bueno, vamos con tu Zaragoza ahora, si quieres. Bueno, primero yo quiero hacer una pregunta, si puedo. Sian, ¿me dejas? Sí, claro. Nada, quiero saber cómo viviste la salvación el año pasado. Ah, también. Bueno. Y el Lugo por encima. Mal, la viví mal. Luego a falta de, no sé si eran 12 segundos, menos 6 o menos 7, no recuerdo. Mira que lo he visto veces, pero no me acuerdo. Pero veía muy negro, Pero veía muy negro, estaba ahí sentado en el sofá y no lo veía, Y de repente pues te mete Bel Haynes el triple desde el campo, en la tabla. Falla 2 tiros libres Francis, si no me equivoco. Sí. Luego falla uno Aranitovic, bueno, no lo recuerdo, pero que son una serie de cosas que un milagro absoluto. Porque la cantidad de cosas que tuvieron que pasar para que al final acabase Belges tirando a fallar. A fallar. Que le llegase con un bote, que nadie cogiese el balón, salga afuera, doble para Marco Espisu, también con bote, le llegue justamente aquí a la cintura, perfecta para levantarla, y la meta, pues no sé. Sinceramente. Un milagro casi fue eso. Sí, No, un milagro casi no, fue un milagro. Yo lo estaba viendo en casa y empecé a gritar sin ser de ningún equipo. Yo grité como un aficionado yo también. Zaragoza, para que lo sepas. Pues le ganaron al Breogán. Allí mismo me eché a llorar, porque era una barbaridad. No me Todo lo que hemos sufrido toda la temporada, la 23-24, te empiezas más o menos, no como un tiro, pero hay con opciones de meterte en copa. Y luego acabas haciendo un 3-15 en la segunda vuelta, pues dejamos muy mal sabor de boca. Entonces, 3 años muy malos, bueno, incluso 5, se podría decir. Y vas a acabar así descendiendo, pues merece bastante la pena, ¿no? A ver, nosotros tenemos experiencia en eso, de estar casi clasificados para Copa y descender. Sí, eso es cierto. A ver, Rodri, Bueno, yo me alegro de Adrián. la renovación de Gonzalo, todo hay que decirlo. No sé qué opinas.
Es que eso también es otra cosa, porque la renovación de Gonzalo también es casi otro milagro. Porque tuvo que pasar que no ascendiese Betis para que él viniese de segundo entrenador. Luego llega Jesús Ramírez, lo echamos. Joan Plaza, lo echamos también. Y por alguna razón, que nadie sabe, salvo el presidente y el director general, ponen a falta de 12 días, si no me equivoco, y 3 jornadas a Gonzalo García de Vitoria de primer entrenador. Entonces, pues eso, nadie sabe por qué lo hicieron, yo aún no lo entiendo, y nos salva. Exacto, y lo coge cuando nadie quería ese equipo en ese momento. Bueno, es que probablemente hasta cuando se lo dijeron a él, alguna mala cara tuvo que poner. Pero Seguro. voy a defender, voy a tener un descenso también en mi currículum, pues... luego llega lo de Chus Vidorreta, bueno, que ya sabemos todos cómo acabó, que no acabó viniendo, pero vamos, estaba hecho. Acuerdo verbal, era venir, poner el papel, poner el boli y firmar. Entonces, pues nada, no salió, pues se va a Unicaja y como no ven que no... bueno, pues Gonzalo. Y ya está. Se lo merecía, joder, se lo merecía. Sí, se lo merecía. Yo creo que lo va a hacer bastante bien. Pues eso, básicamente. Sí, parece que el susto les vino bien porque, bueno, también se fue Justa, seguro que no sé cuánto cobraba, igual medio kilo, por ahí. 2.000 netos. No, netos, perdón, no, brutos. ¿Cuánto? Entonces, pues Sí, eso sí, seguro sí. que ayudó a hacer el equipo que hicisteis, que es bastante... Mira la o sea, es un operación. equipo... Sí. No, que no igual no para entrar en Copa, pero para estar... No, para entrar en Copa igual yo no lo veo. 10º puesto, entre el 12 y el 10 por ahí seguro. Sí, bueno, primero comento lo de la operación y luego ya entramos un poco en nombres Sí. y tal, que la plantilla tampoco es para echar cohetes, pero está bien. A ver, pues lo de Justa, si no me equivoco, fueron, porque claro, el EFES paga cláusula, que bueno, yo doy palmas con las orejas, porque yo lo quería bastante fuera a Santi Justa. Aunque la gente de fuera diga, 15 puntos por partido, pues no, es que aunque te meta 15 puntos por partido, el tío es capaz de perderte el partido solo en 3 jugadas. Entonces, los números fueron, el salario era de 600.000 euros, bruto, y luego la cláusula... Millón y medio, la cláusula. No, millón y medio no, pero que al final todo hacía 1 millón. Ah, O sea, con 1 millón de euros solo por un jugador, puedes hacer bastantes cosas. sí. Eso es. Ahora, bueno, comentamos un poco Zaragoza, que imagino que vendrá bastante gente a ver el vídeo cuando esté salido. Bueno, Hombre. a ver, el base, pues a ver, el tema de los cupos, ¿no? Guillem Vives, Sergi García, Trevor Haynes. Pues Trevor Haynes, capitán general, y Guillem Vives pues está allí para aportar dirección, veteranía y bajar un poco el culo. Porque en las líneas exteriores no ha habido nada de defensa últimamente. Y pues a ver qué puede ofrecer Guillem Vives. Yo creo que lo va a hacer bastante bien, lo va a hacer, pues va a cumplir. Tampoco creo que como cuando se fichó que era jugador LEP, no lo creo para nada. Y Sergi García, pues yo no sé cuánto va a jugar, pero vamos, viene para más o menos rellenar y para aportar en los entrenamientos. Y bueno, si se lesiona, el tío yo creo que saldrá con hambre de querer hacerse un hueco en la CB y para jugar sus 15 minutos. Luego, Sí. el escolta es de mucho nivel, Homes Jaworski, eso es una barbaridad. Yo no sé ni cómo hemos fichado a ninguno de los dos. Imagino que Bueno, va a ser... el Jaworski es el Barcelo de Hacendado, ¿no? O al revés. Es que Jaworski, a mí Jaworski me parece muy, muy bueno. Y además, desde su etapa en Guipúzcoa ha cogido muchísimos kilos de músculo, porque si no sería un problema. Y nada, pues ya es un tío no correcto en defensa, pero que no resta para nada. Entonces, pues a ver, a mí me gusta bastante el escolta, luego el alero. Aquí viene el problema. Ya alero, la pivot y, bueno, pivot no está mal, pero el alero y la pivot sirve muchísimo, porque Miguel González no ha evolucionado nada desde que llegó, no ha evolucionado absolutamente nada. A ver, yo no sé si va a dar un paso adelante, porque lo tiene que dar, porque si no vamos a estar en las mismas. Brusino,
Pero es con la mentalidad con la mentalidad que llegue. Yo no sé si va a llegar con 33 años ya para decir, pues cobro estos 2 años y me retiro, o decir, quiero volver a ser el mejor alero de la ACB. Yo no lo sé. No sé, lo sabrá él y el entrenador, supongo. A ver, Brusino. Luego, el ala pivot está al nivel del vuestro, ¿eh? Porque Jaime Fernández... Sí, regular, como el nuestro. Bastante regular, ¿eh? Yo no lo veo nada. A ver, es un tío de la casa, pero bueno, le echa huevos. Le echa huevos básicamente. Que bueno, que hay otros que están de suplentes y ni le echan huevos, pero bueno. Ya. A ver. Se ha puesto a tono en verano. Se ha cogido pesas porque el físico no lo tiene de jugador ACB. Por lo menos la temporada pasada. A ver qué ha hecho en verano. Y Robert Bloomberg es que, a ver, es un tío que va a molar bastante, un tío que sabe jugar, que puede aportar en muchas cosas, pero el tema es que es un especialista. Entonces, el tema de llevar un especialista de titular, yo no sé cómo lo veréis vosotros. El tema de llevar por ejemplo, llevar un tirador de titular, porque, bueno, ahora me vendrá gente que si de Barcelona, pues es que titulares y suplentes en 2026, eso ya no existe. Claro, Me lo dijeron a mí. Claro, dímelo a la pívot de Casamón Zaragoza. Pues claro, a ver, ¿va a tener que jugar 28 minutos Robert Bloomberg? Pues a ver, yo creo que va a aportar bastante, pero es un tirador. Eso no hay que olvidarlo, es un tirador que también puede postear, puede jugar al 5, pero es un especialista. O sea, este es el típico tío que te sale de 18 20 minutos de suplente y es un lujazo absoluto. Entonces, Sí. a ver, vamos a ver. Pero bueno, nosotros somos expertos en eso de tener jugadores fuera de posición y con roles Demasiado. de todo un poco. Luego hablamos de Obradoiro porque tengo bastantes cosas que criticar. Muy a vuestro Sí. pesar. Bueno, y el 5, Viruti Olaseni, que claro, desde el inicio se pensaba que Olaseni iba a ser el titular, porque el tema es que iba a llegar Bloomberg y otro ala pívot titular, que al final no llegó por X razones, que ha sido fichado por un club Euroliga. Acaba llegando Virutis, eso es mucho nivel, vosotros lo conocéis bien, pues a ver. Sí. Virutis vosotros, que lo conoceréis bastante más que yo, porque yo lo he visto Euroliga y algo de... Bueno, yo solo te digo una cosa, ¿quién nos lo odiara, eh? Totalmente. Hostia. Es que a la mitad de Zaragoza, ¿quién nos los diera? Bueno, Y vamos a hacer así. A ver, dinos, critícanos un poco así, porque y te dejamos, hablamos un poco de la zona baja y te dejamos vale. de vacaciones, así descansar. Vamos a ver. Tengo aquí la plantilla. A ver. Perfectamente, que es que tengo otra pestaña abierta. Sí, se te... Tampoco te pases mucho con nosotros, ¿eh? No. Eso. A ver, vamos a ver. Para empezar, yo el Soriano, Ya. que también... Es que vamos a ver. El año pasado también llega haciendo un temporadón en Puerto Rico, ¿vale? Llega a Valencia y parece un jugador de rotación de un finalista de Eurocup, ¿eh? Bueno, un finalista de Eurocup, no, de un semifinalista, pero bueno. Que parece un jugador de rotación que se lo podrían quedar y de repente llega a Zaragoza. ¿Qué pasa? Que llega a Zaragoza y está muy fuera de forma, ¿eh? Está muy fuera de forma y con poca actitud. Que eso es lo que menos me gusta. Ahora bien, entonces en Obradoiro, ¿qué puede pasar? Puede pasar dos cosas. Una, que llegue con la mentalidad de querer romper la CB. El tío, yo no le... He de decir que no lo he visto en Puerto Rico, porque yo no estoy para ponerme a las 4 de la mañana a ver partidos de Puerto Rico. Pero si dice la gente que está a tono, yo me lo creo. Entonces, si llega con la mentalidad de romper la CB, hay pívot titular, ¿eh? Hay pívot titular. Es un tío con recursos que puede tirar perfectamente de 4 metros y en defensa pues intimida. Ahora bien, ¿quién es su suplente? Suplentes, básicamente. 2 años y Fauré. Bueno. No tiene competencia, es la realidad. Entonces, yo no sé si con la cabeza de decir, venga, va, yo no tengo competencia en el puesto de 5, puedo
dejarme los huevos un día, dos días después no hacerlo. No lo sé, es que la imagen que dejó aquí es bastante mala. Estuvo más dándole la bicicleta estática que jugando. Entonces, a ver. También hay que decir que el Zaragoza de este año era como uno contra uno, básicamente. Porque Jesús Ramírez de libreta había poca. Entonces, con una libreta un poco más extensa como la de Epi, pues a ver qué puede dar. A ver, el 5, yo ya lo digo, si Soria no llega con la mentalidad, no me parece nada malo, ¿vale? Porque los años ya hemos visto que puede aportar en Andorra. Puede aportar, o sea, no va a marcar diferencias, pero bueno, es un tío que puede aportar. Luego el 4... Apuesta. El 4 no hay ningún 4, prácticamente. Apuesta, pero apostar todo al negro. que- Literalmente. A mí me da un poco de mala gana. Yo creo que en noviembre estás en el mercado, ¿eh? Sí, seguro. Bueno, noviembre, A no siendo, ser que yo creo que eres Mendel muy cumpla muy optimista, bien. ¿eh? Yo creo que antes. Yo Puede creo que ser también, ¿eh? Yo a Bojidi no le he visto jugar, pero bueno, he leído que puede jugar de 5. A esto seguro que me podéis decir más a vosotros, porque yo a Bojidi no le he visto jugar, la verdad. No, No sé es si más 5 está que por 4. enterarme. Más 5 que 4, Más- ¿no? Sí. Bueno, pues eso también es otro problema. Porque entonces ya solo tienes a Galán. Es que Galán. Sí, solo Galán. Es que Galán. A ver lo que no hace, puedes ir pero poca cosa. En ataque, sobre Claro, todo, pues sí, como- en defensa puede no, aportar, pero en ataque en ACB más. en ACB. No Eso. lo veo nada, ¿eh? No lo veo nada. Luego Main del Brito. O Main del Barrueta, más bien. Bueno, sí, Mendel Eso Barrueta. mola. Eso mola, la verdad. Porque Mendel Burgos, pero al final acaba haciendo buena temporada. A ver, es un tío de habilidades, ¿vale? O sea, no es una superestrella, pero bueno, es una realidad en ACB. Y luego Barrueta, como tirador, me deja un poco frío. Pero claro, el tema es que Obradoiro asciende y ese es el mercado que hay. O sea, tienes que renovar y Sí. ese es el tema. Luego, claro, yo creo que Epi peca bastante. Y me explico. Yo creo que renueva demasiado. Ya le pasó en Coruña y renueva demasiado. Yo creo que con lo que vale un Barrueta, si buscas bien por Europa y tienes un poco de conocimiento, puedes traer a gente mucho más válida. Entonces, a ver, eso es lo que no me gusta a mí de Obradoiro y que tampoco me gustó Coruña en su momento, con Epi. Demasiadas renovaciones. Y Barcello Brito, eso mola bastante, ¿vale? Mola bastante, porque Barcello hace buena temporada en el Heidelberg, luego lo ficháis otra vez y yo creo que sí, que puede ser un buen titular en ACB. Luego el tema, claro, que sea extracomunitario, pues vamos a ver, porque como salga mal, igual por Es no que ese es descender el tienes que problema. cortarle, ¿eh? Es que por no descender igual tienes que cortar a Barcello, que ha sido estandarte en el ascenso. No sé cómo lo veis esto. Sí, totalmente. ¿Le cortaríais? O sea, cortar por lo sano y ya, ¿no? Es que no lo sé. A ver, cortarlo. A ver, que no sé, es que es una es decisión que- muy complicada. Es que a Muy Barcelona lo complicado. queremos mucho, joder. Ya lo sé, Claro, ese es el porque- tema. Bajo. A ver, bajo están al buscando la barro, nacionalidad bajo al ahí barro. por un tatarabuelo, pero yo qué sé. Un jugador completamente. Pero claro, luego ponte tú en enero a buscarte un 4 comunitario o Cotonú, porque tienes a Barcello es que ojo, eso va a ser difícil. Bueno, y después, Y- Rodri, imagino que ya lo sabrás, pero tenemos casi todos los años el mismo problema, que es ir con un único base puro y con otros que, bueno, que pueden jugar de bases, pero tampoco es su posición ni creo que se sientan muy cómodos. Pasa siempre. Y este año Yo veo también. demasiado optimismo por Childress, ¿vale? O sea, es el jugador que probablemente vaya a ser MVP del equipo, ¿no? Pero Sí. viene de Bursaspor, si no me equivoco. A ver cómo traslada, porque estos son fichajes que los puede hacer un Girona, por ejemplo, y lo tenga que cortar a mitad de temporada, ¿eh? O no, o al revés, o sale bien y es un pelotazo. Pero a ver, es que es jugártela demasiado.
¿vale? O sea, no sé si me explico, es jugártela demasiado. Porque luego Agada, pues, temporada muy irregular de Agada, empieza como un tiro, pero luego, nada, desaparece De de la base. rotación prácticamente. Y de base, tío, eso es. Pues, Claro, bueno, de base fue cuando más bajó el rendimiento en Lleida. sí, Pero- eso es. A ver, no sé, yo creo que vais a sufrir, ¿eh? Yo, si me permitís Está claro, decir la crítica, yo creo que vais a sufrir. está claro, está claro. Bueno, Rodri, que se nos va el tiempo, pero antes yo te quería hacer una pregunta. ¿Tú Sí. quién crees que va a descender? Pues mira, yo ¿Visto hice una, las plantillas? yo hice una Tío, vaya predicción el otro día. pregunta. Yo creo. Que nos Yo tienes, creo- nos tienes bien en la predicción, Rodri. No. Y Ay, que no se oye. Espera. Repite. Lo Repite. mejor que no se oiga, mejor. bueno, Obradoiro y Ah, hasta la Andorra y Coruña también, ¿eh? Yo creo que de esos tres se va a salvar uno y ojo Lleida, ¿eh? Vamos a ver cómo acaba el mercado porque de momento también poquita defensa y como siga Surna también pueden sufrir bastante, ¿eh? Entre esos cuatro va a estar la cosa. bueno, Exactamente, pues yo creo que también. nos salvaremos. Yo creo que nos salvaremos. Ojalá no aciertes. Este y nos- año- Este año toca salvarse con triple empate, otra vez. Hostia. Plantilla tampoco no es decir, al final como la habéis acabado, al principio sí que parecía que iba a ser una cosa muy floja. Tampoco es para hacer una victoria en diciembre como Burgos, que al final se acabó salvando, ¿no? Pues a ver. O sea, Ojalá sea así, ¿eh? Si A acaba ver, todo como puede Burgos, pasar. En esta acaba liga como todo puede Burgos. pasar. es que, a ver. Mira, yo te me he acordado firmo bastante. que llegue la primera victoria en enero y nos salvemos. Me cago en Dios. Hombre, yo también, pero. No, hombre. Repite, está parado. Que yo firmo ganar, o sea, el primer partido, la primera victoria en enero y salvarnos. Ah, bueno, claro, y ganártelos pues también. A ver, pues a ver. Yo de momento no lo veo. Va a haber que fichar allí, yo creo, más tarde que pronto, o sea, más pronto que tarde. ¿Yo sabéis a quién habría fichado para Obradoiro? ¿Puedo dar el nombre? ¿A quién? Yo habría fichado a Luka Bocic. A jugar de cuatro. Estuvo- A ver, se decía que se estaba esperando por él, pero es difícil que con el año que hizo no encuentre en Europa o que quiera seguir en un equipo ACB sin Europa. Complicado. Claro, pero es que a Bocic le va a pasar, le estará pasando ya lo que le ha pasado a Jaworski, lo que le ha pasado, bueno, ahora mismo no me salen más nombres, pero por ejemplo a Jaworski sale de Bilbao pensando que va a tener ofertas de un Besiktas de turno, de un Bache y acaba que no le llama a nadie, ¿vale? Y acaba en casa con Zaragoza de suplente. Entonces, yo creo que a Bocic le está pasando eso mismo, que está pidiendo un pastizal que nadie le quiere pagar porque al final es un jugador que tienes que basar todo tu ataque a través de él, pero yo creo que sería ahora mismo una buena incorporación. Y luego, claro, tienes el tema de Lundqvist. Si no estuviese Lundqvist sería un fichaje completamente factible. Pero yo, no veo nada, ¿eh? Lo de haber renovado a Lundqvist, porque va a llegar en enero, si no me equivoco. Sí, más o menos. A mí me parece un amiguismo que no te puedes permitir siendo un recién ascendido. Bueno, creemos que tenía contrato, ¿eh? Sí, Y bueno, Epi siempre confía mucho en él, pero a ver, está por ver. No lo sé. Señor, claro, y si encima se tenía. Es que, claro, tú si coges y en junio, después de haber ascendido, le rescindes el contrato, pues quedas mal. Pero igual tendría Sí. más maniobra para fichar. Sí, pero También. el club tiene que estar siempre por encima. Entonces, pero bueno. Sí. Pues a ver. A ver qué pasa. Bueno, Rodri, pues nada, muchas gracias por tal. Lo que pasa es que se nos come el tiempo porque nos enredamos antes con el Obradoiro y con André, que mi madre. Pero bueno, muchas gracias, Pues Ya de te nada, dejamos. muchas gracias por la invitación. A ti, Gracias. A Rodri. ti. Gracias. Gracias. Chao. Bueno, pois despois esta tertulia do mercado volvemos xa centrándonos no Obradoiro e vamos a falar da pretemporada, que como todos sabedes, da pretemporada, bueno, aí temos os partidos, quedan
2 semanas exactamente para ver o Obradoiro en acción Cantabria en Outono. Vilagarcía. Eu estarei ali presente no torneo Eu de San tamén. Roque contra o Leima Coruña. O siguiente será contra o Juventud 4 días despois. E despois Gijón. virá o que para min é o plato forte da pretemporada, vamos, que é a Copa Galicia, que como todos sabedes nos enfrentará en semifinales ao Río Breogán en unha hipotética final ao ganador do Leima Cop. Eu creo que vai ser unha Copa Galicia espectacular despois de moito tempo, non sei se deu alguna ocasión con 3 equipos así en ACB como tal. E despois o Encestas Rías, e por último remataría, salvo que haxa algunha sorpresa de última hora con algún partido máis, contra o Non creo que Unicaja, non creo que haxa máis, contra o Unicaja en Sar. Creo que o torneo Xacobé ou non sei como lle Sí, o chaman. típico Vamos, un torneo amistoso que se que fai veu en ano Sar. pasado Oliveirense. Sí. Efectivamente. O da Bueno, pois presentación. este Ex ano equipo vamos de con un Múnich sonido. tamén, Bueno, non sei que esperades ver nesta pretemporada, cal é o voso plato forte, non sei. Non sei se tedes algo que dicir da pretemporada. Sí, a ver, eu creo que os 2 primeiros partidos son así un pouco para que os novos que estén disponibles se adapten, pero creo que ata Copa Galicia, non sei, pero seguro que ata o Encestas Rías, eu creo que Copa Galicia tamén vai haber moita canteira. Moitos xogadores Sí. do 22 que Xa o tamén, ano digamos, pasado. pois Sí. comentamos, e para min o plato forte, hombre, aparte da Copa Galicia, polo que representa estar aí 2 días todos os equipos de Galiza, ademais co que va a haber, que xa falaremos despois, eu creo que o Encestas Rías a min, non sei, apetéceme moito, aparte do Unicaja aquí, porque os outros 2 partidos parecenme que o Leima e o Juventud con 2 semanas de adestramentos e sen estar todos disponibles me parecen pois un trámite que hai que pasar, pero creo que o Encestas Rías aí vai molar. Vamos. Sí, eu creo que o Encestas Rías vai molar, porque xa van a estar todos os xogadores, xa poderemos ver un poquinho a cara do Obra, Somos Euroliga. eso mismo. Sí, Euroliga somos, non Encestas Rías. É o campeón de Alemanha. Sí. Eu penso un pouco o mesmo que dixen antes, que o problema é que non vai a estar a plantilla ao completo, vamos a xogar como ano pasado con canteiráns, e non vamos a saber a que imos a xogar esta temporada. Dame Exacto. pena por iso. Pero bueno, o plato forte a Copa Galicia, e bueno, que a min o do Unicaja, que me parece estupendo. É un equipo que me gusta moitísimo, e quero ver o que podemos dar. Claro, Sí, es que ese partido do Unicaja vai ser o máis parecido á realidade, o sea, xa Sí, a unha semana da Liga. Claro. Estás en modo competitivo prácticamente xa. Aí vamos a ver realmente como O funcionamos, nivel. ¿no? Exactamente. É o nivel que está... Aí o botamos os máis a cabeza. Obviamente vamos ir mellorando, esperemos, a medida que Aí- avance a temporada, pero bueno, podemos ver algo xa máis... Sí, Diego. Supoñemos que xa estará aí todo o equipo, Brito, Soriano, Meindel, os que non van a estar, por exemplo, en Gijón, Claro. en Vilagarcía, pues non sei se chegarán esos a Vilagarcía. O meu A maior ver, medo eu veo que... é que se lesione alguén e que non poda Sí. chegar. xa. Eso, É que O Caso pasou que con ten- Leimanis, algo así parecido. sí, dame medo, pero vamos, a min entusiasma Leimanis lesionarase logo no... Eu non me acordaba. Non xa, foi fijo. antes, foi despois da temporada, pero nunhas ventanas que houbo, creo. Sí. Ah. Creo, Sí. Diría que xogou contra Estudiantes e un par deles máis e xa se lesionou. Sí. Lesionouse, sí, nas ventanas, Non sei se en setembro, outubro debeu ser. por aí. Bueno, algo máis que decir da pretemporada, pouco que decir, a ver que o que nos separa, esperemos que moitas victorias para ir collendo moral, porque Bueno, hai que decir que a xente que non se desespere moito cos resultados e con eso que eu creo que bueno, ata o xa, Encestas Rías ou o Unicaja que non se vai ver realmente o que vai ser Obra, e que un equipo con igual perdemos, eu que sei, contra o Juventud de 30 e despois en Liga e gañamos os 2 partidos, que non ten nada que Home, ver sí. a pretempada co resto. Que a xente teña paciencia. Decir, por certo, que as entradas e os abonos da Copa Galicia, para quen non o sepa, xa están á venta, porque non se anunciou por aí, pero están Sí. á venta. O sea, oficialmente non se anunciaron, pero á venta están. E penso bueno, que de San antes Roque casi non hai entradas, ou están casi esgotadas,
Para que? Sí. Para o de San Roque, sí. Penso que sí, Ah. quedaban poucas. No, para o de San Roque penso que está agotado Están todo. agotadas. Creo que sí, Quedaba creo que unha están entrada agotadas. fai uns días. Eu penso que están agotadas todas. Quedaba unha entrada a última vez que mirei, así que Vale. vai estar cheo, vamos. Esperemos que a maioría sean do Obradoiro. Home, Veremos. Bueno, e antes de pasar a Twitter Cup, que xa enlazamos tamén a Copa Galicia, podemos comentar si queredes un momentiño o equipo 22. Sí. Si queredes. Que o Sí, teño Igual, aquí, yo aquí sí que con- de canteira o algo teño controlo. aquí. Podo A ver, dicirvos pois di Xian. algunha cousiña. A ver, pois renovan que estaban na obra, Soneira que pasa pa senior 2008, Pedro Badini tamén estivo no EVA este ano, Hugo Sánchez tamén, Adrián Mateo vendo do Obradoiro USC o de Nacional, que estiveron un partido a ascender a EVA, e despois tamén se quedan Mateo Cambón, que é un ala pívot así moi alto, que tamén estivo na obra de EVA, que leva xa uns cantos anos na canteira da obra. Ilya Butenko, que é un xogador que estivo este ano nacional, pero que viña de pasar unha lesión de cruzado así bastante importante. Despois Malan Badji, ese o máis xoven, é do 2009. Este ano chegou prácticamente para as Final Fours de Junior e tamén de Nacional, é un pivot, bueno, xa se ve aí na foto, unha bestia así, unha bestia física. E despois os fichaxes é Pablo Rodríguez, que ven da canteira do Fuenla, que se estrenou co primeiro equipo este ano. Miquel González, que canteirán do Barça, creo que ven este ano de xogar no San Andreu, un equipo de terceira FEP de Cataluña. E por último, Luis Riga, ven do Gran Canaria, se non me equivoco, que xa o adelantou Tenerife, vale, que xa o adelantou Orballo unhas semanas. E bueno, así sería. E despois irán completando con máis xogadores do Junior ou igual algún cadete dá o salto. Así estaría a plantilla de momento. eu vou dicir desta liga que, bueno, decepcionoume moito que cedéramos a Alonso, vale? Eu quería de capitán. É verdad, que Alonso final non continuou. Desta liga, Álvaro Soneira xogou, se non recordo mal, a pretemporada do ano pasado xa con Serriei e fixérono ben, moi ben. Álvaro Soneira boísimo. Por eso, quero dicir que, a ver, a única desilusión que teño neste equipo é que non este Alonso. Pero bueno, eso é parte de corazón meu. Pero tamén entendemos a Alonso, que igual mirou un pouco máis para arriba, vendo o seu... Que igual é unha oportunidade, como ainda o 22, de estar en Le Plata, eu creo que é unha categoría que lle pode vir moi ben, e máis un equipo como León, que sempre ten xogadores xóvenes así que poden foguearse, como foi o caso de Isaac, que deu o paso de EVA a Le Plata en Gijón. Eu creo que lle vai vir ben. Creo que pode demostrar ben ali. E aparte vai moitísima xente, creo que teñen ido 5.000 persoas a velos a León, ainda que leve pouco tempo. Sí, no, teñen unha afición tremenda en León, Levan un par de anos. Ou 3, algo así. Nos desexamos o mellor a Alonso dende aquí, que seguro que nos vai a ver. Por suposto. E vamos. Sí. Que en SAR imos lo querer sempre. Bueno, e agora, si queredes, pasamos ao Porradoiro, que é aquí unha sección que nos van a explicar Xian e Diego, que non sei onde vai, que se nos escapou. Sí. E así que nada, mentras vai vindo, vamos poñer a cabecera, se non vos importa. Sí, claro. Aí vai, Sí. Espérate, que vamos a agregar primeiro a Diego. Aí está Diego outra vez. Aquí está Diego xa. Estás, Diego? Sí. Vamos co Porradoiro entonces. Bueno, pois nada, adiante Diego e Xian, que son desos creadores do Porradoiro. Explicade aí. Bueno, pois que empezo eu se queres, Diego. Pois nada, Porradoiro é unha idea que tivemos para que, bueno, para que estivéramos un pouco máis así en contacto co público, que é como un concursiño para ter durante toda a tempada, que trata basicamente de facer, como o nombre di, Porradoiro, de facer prediccións dos partidos do Obra, ir recollendoas todas nun Excel, nunha táboa,
bueno, ir vendo clasificacións e demais, e xa o gañador pois levará un pequeno premio que ainda está por ver. Funcionaría da seguinte maneira, é dicir, por exemplo, hai que dicir o gañador do partido, para empezar, eso en caso de acerto gañas un punto. Despois, a horquilla de puntos, o sea, de 1 a 4, de 5 a 9, 10 a 14 ou de máis de 15 que vai gañar o equipo que venza o partido, que te dá a maiores 2 puntos do punto que sumas polo gañador do partido. E ademais, tens que dicir o MVP do Obradoiro. MVP non é o que máis te guste como xoga. Aquí vamos recalcar que é o xogador que máis valoración fai, que tamén sumas 2 puntos. E bueno, e aínda está por ver se añadimos algo máis global da Liga, por exemplo, o gañador da Liga regular, o MVP da Liga, e algo así. Pola miña parte, nada máis. Sí, básicamente eso. Vamos facer unha clasificación xeneral. Ainda estamos vendo a ver como facemos. Sí. Si poñemos un Excel conxunto e que vaya poñendo a xente as súas porras, ou non sei. Sí. De momento solo se nos Está ocorreu na eso. elaboración, vamos. Exacto. Sí, o do Ata premio tamén, outubro. algo miraremos aí Sí. chulo. Sí. O millor, isto, o sea, é unha idea, eu non hablei con el, pero o millor podemos contactar con Lilbert e que faga unha camiseta ou algo. Sí, algo dixemos ao principio, mira, creo que que chulo pode estar chulo. E bueno, despois tamén temos así algunha sorpresiña máis, pero bueno, ainda non está de todo organizado, como facer un fantasy así entre a xente, que está moi chula, verdad? Eu estive o ano pasado e mola moito, verdad? O Ring Fantasy chamase a aplicación, que non é típico fantasy de que ti tes un equipo, senón son partidos entre dous participantes do fantasy, Sí. e vamos a... Si, o que Imos fai ver. máis valoración gana. Sí, bueno, é como a Liga Real, hai cupos, hai extracomunitarios, e os titulares creo que, non me acordo como era, creo que suman 110% de valoración e os suplentes un 80, ou algo así, unha cousa así parecida, que está moi Sí. chulo. É moi divertido, verdad? É unha liga pechada. O sea, Sí. son os... 18 equipos. Sí, pódese facer de 12 ou de 10, non sei cantos eran, ou o completo que é 18. Que a ver se anima a xente, podemos facer o de 18, creo que sí, non me ve problema. Exacto. Bueno, para aclarar o equipo, Pois hai xa un draft sabedes. tamén, que mola moito, verdad? Vamos darlle unha voltiña e... Bueno, pois chamamento a afición para que o faga, hai que facer, Sí, os que sí. están escoitando, hai que facer. Bueno, unha vez que actualicen a aplicación, pois subiremos a liga para que son a xente. Sí. E bueno, Por certo, que hoxe- antes non o comentamos. Bueno, sí, di Diego. No, di. Digo que ahora que falamos do Porradoiro e todo isto tal, o calendario salía mañán. Sí, pregunteille hoxe a Olga Lorente, que a que dixo que iba a sair o venres e despois, bueno, rectificou. Sí, se nada se torce, parece que mañá temos calendario. Exacto. E falando de calendario, fixemos entre todos os do podcast un porradoiro da primeira xornada. Exactamente, vou mirar aquí as chuletas. Eu tamén. Bueno, eu creo que non o mandei. Eu tampouco mandei. É igual. Pero a ver, di Xian, di. Bueno, eu o teño. Mira, eu creo Veña, que a dalle. primeira xornada vai ser Primeiro, Coruña, o noso Valencia. partido. Bueno, Ah, sería o sí, noso vale, vale. primeiro. No, o noso, se queres. Eu xa E vos despois o dixen que resto. creo que vai tocar moi lonxe e puxen Tenerife e Obradoiro. O máis lonxe que se podía. Mi madre, as Canarias. Para contragafar un pouquiño e a ver se toca en casa. Para empezar con derrota. Bueno, Pois eu creo que nos vai visitar o campeón da Liga, o Valencia. Pois eu coido que vamos a xogar contra Andorra, na casa. Mi madre. Eu estou con Diego, non sei se será o Valencia, se será o Madrid, ou o Barça, o Baskonia. Un Euroliga. Eses 4 eu penso que toca. Na casa. Na E casa. bueno, despois do resto da jornada,
Xián e Diego, que o tedes feito? A ver, eu que non o Bueno, teño feito, ni mal. por exemplo, o Breogán recibe o Unicaja e o Coruña o Real Madrid. Sí, eu teño que o Coruña recibe o Valencia e o Breo o Baskonia. E, por exemplo, Moncho recibe o Bilbao. Eu teño que Girona, Moncho recibe o Bilbao. Madrid en casa. Joder. Bos E así partidos, bos en partidos. general. E o partidazo da jornada poderíamos decir que o Baskonia-Tenerife. Eu teño, bueno, non teño ningún así que destaque moito. Pode ser un Son bo todos- partido ese. Teño un Murcia-Bilbao por aí, pero non creo. Bueno, algunha cousa máis do Porradoiro ou pasamos? Por Podes min, pasar. xa está. Sí. Pasamos. Pois pasamos a... Que viña ahora... A Galiza. A ver, que viña ahora... É verdad, Twitter Cup. Pois vamos que a Twitter Cup, que bueno, tamén está... Bueno, aquí están os tres implicados, porque aquí o organiza ou xogan ou o que sea, pero están aquí, estes tres que están aquí debaixo miña, Bueno, sobre todo Irene e Diego, ao final. Bueno, no, non quites é mérito, de non Diego, quites pero mérito. bueno, Eu ahora digo aí- estás colaborando, toda a idea é de Diego, hai que decirlo, hai que decirlo que a idea original é de Diego. Bueno, aí tedes os dorsales, co 14 hai que- Pablo, co 24 Hai que dicir Libre. que estos dorsales e a plantilla son provisionais. Pode haber Ah, baixas e altas. E altas. Ah, bueno. Imos ao mercado igual antes. Pero sí. vai na saber. Fijo ademais. Vai na saber. Sí, sí. Vai a ver que ha comido no mercado, logo, xa. Sí. Exacto. Somos Obradoiro puro e duro hasta nesto. Exacto. Bueno, non sei que queres dicir algo máis da Twitter Cup, se hai algunha Nada, novidade. Podes falar dos números, por exemplo. Dos números, a ver, pois co 14 está Pablo, co 24 Lilbert, co 31 Iago, co 33 Hugo Mallou, co 15 o noso Xián, co 7 o noso Diego, co 12 Pablo Estévez, co 77 do Canto e co 26 Verolado. Eses son os nosos, en un equipazo, en toda a regla. E o entrenador, Iago. Exacto. Nos olvidamos De dele. Iglesias. Vaya entrenador. Vaya entrenador. Bueno, Nada pois máis, eso. Twitter Cup, entonces. No, Podemos Ourense- decir que para o 5 de setembro, que xa Exacto. está anunciado en redes, Pola mañán. pola mañá, exactamente. O mediodía. O mediodía. Dixéronos, non é oficial, pero a partir da 1, máis ou menos, fixemos así un itinerario e levarános o millor 3 horas ou así. Empezará ca primeira semifinal, que Ourense-Coruña, e despois debutaremos nós, haberá terceiro e cuarto puesto, e a final, entrega de premios. Total. Esperemos que ganemos nós. Veremos. Sí. Intentarase. Seremos os favoritos, non? Bueno, Os nosos sí, polo menos. Hai moita No, experiencia nos equipos. Somos os... non sei. Mellor non distimos nada que vamos gafar. Non vamos a decir nada que vamos gafar. Exacto. É unha cousa, a dúda que teño eu, o público vai poder entrar ao final ou non se sabe? Sí. Sí, por Sí. suposto. Sí. Sí, ainda estamos falando cas asociacións, a ver se conseguimos algunha, pero o público vai poder entrar totalmente gratis. Exactamente. Perfecto. Quen quera facer a aportación pode a facer e se non, pode ir de balde. Sí. Perfecto. Bueno, Eso pois sí, si queredes Non xa vale diría- insultar, Non vale insultar. Perfecto. Este é un torneo de confraternidade entre todos e Sí, eso é. que dá igual do clube que sexas, é para xogar e Despois pasar. que se den leña os maiores, que se que é o seu traballo. Nos imos para pasalo ben. Eso. Bueno, pois xa que como levamos tanto tempo, vamos xa ca última sección, que tamén é de Sí, é Diego, de Diego. Sí, que é unha sección, eu creo que está bastante chula e que nos ben para facer memoria de onde vimos, que xogadores pasaron por aquí
Así que isto é que foi... Bueno, Diego, quen será ese xogador co dorsal número 21, eh? Eu non sei quen será. Quen será? A ver, di, Pois, contanos aí. pois é un xogador que deixou moi bo recordo en Santiago. É un ex xogador Euroliga. Actualmente está retirado. Pois é Stefan Lasme, que xogou aquí na temporada 11-12. 11-12. Aquí Non choveu, promediou en 34 partidos promediou 10,9 puntos, 6,3 rebotes, casi 2 tapóns por partido en 34. En Euroliga, por exemplo, en total 8,1 puntos, 4,8 rebotes. Como Estivo dixen, en varios está... series grandes. Sí. Actualmente está retirado, retirouse na 18-19, sin mal non recordo, no Panathinaikos. Acabou esa temporada pois con bons números, o sea, ao meu parecer, 6,8 puntos e 4,5 rebotes. Pois mira, Non sei se queredes... algo máis? Sí. Eu non. Píllame moi Inosia. xoven. Píllache moi xoven, xa. Pillaume xoven. Nos acaba de chamar vellos indirectamente, cuidado. No. Bueno, eu tamén era moi novo. Eu, sinceramente, sendo sinceros, eu daquela vamos, non sabía nin que era o baloncesto, porque tiña 11 anos. O sea, e daquela non me gustaba nada o baloncesto. O sea, o digo así de claro, non me gustaba nada. E por un lado, non estaba mal porque non se sufría. Non sei, Adriana sí que se terá máis recordos. Pode ser que sí, pero bueno, a ver, si un xogador grande, colosal, tampouco estuvo moito, pero o tempo que estuvo deixou marca. Bueno, que suele pasar con estes xogadores no Obradoiro. Totalmente, tuvo un futuro moi bo despois. Claro. Bueno, podenos deixar aí por comentarios a quen queren a semana que ven. Sí. A ver Xa si din algo. leín polas redes sociales aí un tal Jesús Chagoyen. Sí. Oye, mira. O mítico Jesús Chagoyen, un ídolo de masas. Así que... Bueno, pois... Por aquí de momento non din nada, así que... Si eso que o digan despois. Eu creo que... Non sei se tedes máis que decir, se non xa rematamos que, mira, xa nos vamos casi ás 2 horas, Estamos en pretemporada, ainda non empezamos. Non quero imaginar cando isto empece. Vamos a ir ás 5 horas. Mira, eu nada máis, pero gustaríame mandarlle... Non sei se temos algún seguidor obradoirista de Colombia, pero mandarlle ánimo polo que está pasando no seu país, co do terremoto, nada, mandarlle moitos ánimos e o noso apoio. Aos seguidores e, bueno, tamén vou meter aquí... Seguidores, claro, todos. Seguidores, vamos. A familia de Junior. Un jugador que está casado cunha colombiana. Entonces... A familia de Junior. Exactamente, a familia de Junior está vivindo en primeira persona. Pues nada, esperemos que todo vaya ben, que se vaya recuperando Colombia, que estas cousas son terribles, non me quero poñer na piel dos que teñen que sufrir eso. Bueno, pois, entonces nada máis, non? Non, pois, mandar un saludo a Pecho 3, xa que eles non nos mandaron un saúdo. Sí, nos mandamos un saludo. Non nos mandaron un saúdo, os de Pecho 3? Ala, por Dios. Nada. Bueno, millón ainda non nos conocía. Pode ser. Non sei. Están de vacacións. Bueno, pois cando volveremos, a ver, a gravar? A ver, igual, non sei, moi ben. Igual antes do segundo, o sea, do primeiro amistoso un pouco pronto, igual. Para comentar... Finais de agosto ou así. Sí. A previa da Copa Galicia. Despois do Juventud. No, despois do de Vila García. Sí, tamén, por exemplo. E comentamos xa os dous, Juventud e Coruña.
efectivamente. Os nosos seguidores que estén pendentes que xa o anunciaremos, Sí, Exactamente. O sí, mira, sí. ahora mismo hai aquí 8 personas en directo, vendo. 8 Cuidado, fieles, cuidado, cuidado. cuidado, Oh. cuidado. Es casi 2 horas despois. Non sei quen será, Oye, pero mil gracias, mil Bueno, gracias. E mil gracias a creo todo que o mundo, que se pasou. creo que perdimos algún comentando o mercado da CB, Sí, pode ser, pode ser. porque É non que sei, Son o millor obradoiristas temos que, pechados. claro, o millor temos que falar solo lle solo do interesa o Obradoiro. Obradoiro. Solo lle interesa o Está ben Obradoiro. estar aí informados Sí, do que pode vir. claro, claro, claro. Bueno, pues nada, un placer y nos vemos para próxima. Eso é. Exactamente. Sí. En fin, en nada, en unha semaniña xa. Sí, Queremos ver a moitos obradoiristas en Vila García. Eso, vémonos Vai, no torneo de San Roque en Vila García, Hoy, vai, Xavier, no vamos Sara a pedir Gómez. fotos e todo ahora, Javier, Exacto. Javier. Pero vai a haber entrevistas, ¿no? Esperemos. Esperemos. vai a ver, Esperemos. seguro. Esperemos. A ver, aí temos xente. Malo será. Bueno, pues nada, veña, chavales. Chao a Chavalas. Nos vemos. Veña. Hasta outra. Chao. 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 Vai jogando, vai tomando, vai jogando. Você dança no funk e o bumbum vou balançar. Vai jogando. Vai tomando.